Bos días a todos e a todas, grazas por asistir a esta rolda de prensa na que imos presentar o curso que leva por título Turismo e novas tecnoloxías para o sector local. Estou acompañado de Diego Cidrás, do Centro de Estudos Turísticos da nosa universidade, quen vai coordinar este curso. Despois dunha breve presentación que eu vou facer, el exporá máis polo miúdo o contido, os contidos do curso, pero, como decía antes, pois gustaríame apuntar algunhas ideas. Como é ben sabido, o sector turístico a nivel global, a nivel mundial, dende logo en España, está vivindo un momento moi complexo debido á crise sanitaria que xa levamos máis de 6 meses padecendo, e obviamente esta crise a Santiago de Compostela pois afectanos dun xeito moi particular e moi especial debido ao peso que o turismo ten na nosa cidade, e máis incluso o peso que ten o turismo internacional, o máis afectado polas restriccións á mobilidade. Dende Turismo de Santiago consideramos que unha das mellores liñas, e dende logo unha liña necesaria de actuación que podemos seguir mantendo neste momento, é a de colaborar co sector local e apostar pola formación, apostar por unha formación de calidade co obxeto de que o sector poida adaptarse o antes posible a esta situación e, sobre todo, poida sair desta situación pois con instrumentos e con mecanismos adecuados para afrontar o futuro, non? A crise actual xerada polo coronavirus e as diferentes medidas de reducción da mobilidade que a situación sanitaria obrigou a tomar están provocando como consecuencia ou como efecto que Internet sexa cada vez máis unha canle, ou sexa a canle empregada a todos os niveis para moitas actividades, tamén para moitas actividades que ten que ver co sector turístico. E por ese motivo, dende Turismo de Santiago traballamos co Centro de Estudos Turísticos da USC para desenvolver un curso cun obxectivo moi concreto: formar ao sector turístico local no mellor uso das novas tecnoloxías no contexto actual e de cara ao futuro cando se supere a crise do COVID-19, porque é certo que a crise sanitaria vaise superar, esperemos que canto antes mellor, obviamente, pero unha vez que se supere a crise sanitaria hai moitas cousas, moitas rutinas, moitas novas formas de actuar que van ser distintas despois da crise do que eran antes da crise. E unha delas, sen dúbida, será o modo de traballo no sector turístico, como en outros moitos. Nese novo modo de traballar, o uso intelixente e eficaz das novas tecnoloxías será prioritario para os negocios do sector, para os negocios turísticos. Neste marco, consideramos que o prestixio do CETUR garante que o curso de formación que desenvolveremos nos vindeiros días será un curso de calidade, un curso que permitirá que o sector se adapte mellor, do mellor modo posible, mellor dun modo eficaz ao momento actual e as novas formas de traballo que están implantándose e que pensamos continuarán vixentes cando superemos esta situación. Sen máis, pola miña parte, cedolle a palabra a Diego Cidrás, non sen antes agradecerlle a presenza nesta roda de prensa
primeiro é a coordinación do curso dende o CETUR. Moi ben, pois moitas grazas, concelleiro, pola presentación, e bo día a todos e a todas. Eu son Diego Cidras, investigador do Grupo ANTE da Universidade de Santiago e tamén colaborador no CETUR para a organización destas xornadas. Certamente fainos moita ilusión poder formar parte desta organización, porque se ven o rol da Universidade foi sempre importante para responder ás necesidades ou demandas da sociedade neste contexto actual de crise xa sobradamente discutida e coñecida por todos e todas nós. Se cadra ese rol aínda máis importante. Dende o sector turístico vense identificando nos últimos meses a emerxencia desa brecha tecnolóxica ou digital, nomeadamente naqueles ámbitos ou sectores da pequena escala, non? O mellor empresas que non tiveron, que sempre beberon máis do contacto físico ou persoal, non? E que entón, ante esta nova realidade, están atopando unha serie de desafíos novos, como pode ser o posicionamento en internet, o establecemento de pasarelas de pago ou o establecemento tamén dun comercio electrónico. Entón, cando o Turismo de Santiago e a Deputación da Coruña quixeron contar connosco para a organización destas xornadas, pois realmente sí que nos fixo esta ilusión que introducía. Ben, paso a dar algúns detalles sobre como vai ser o formato do curso. Será un curso netamente online, 100% online, que se celebrará a partir deste xoves día 22, durante 5 xoves, en horario de tarde, dende as 4 ata as 8 horas. A inscripción pódese facer a partir da web do correo electrónico do CETUR, que é cetur@usc.es. Bueno, como se introduciu o concelleiro, será un curso netamente práctico e impartido por especialistas do ámbito universitario estatal, pero tamén do ámbito empresarial, non? Que sempre é importante que este tipo de cursos se sean impartidos por persoas que estean con un pé, non? en cada un destes dous ámbitos. A estrutura do curso será pois a seguinte. Na primeira xornada contaremos con Fernando Navarro e Antonio Toré Marín, ambos os dous profesores asociados da Universidade de Málaga, que farán unha introducción ao marketing digital a partir dunha serie de exemplos prácticos que se poden aplicar nun contexto como santiagués. Logo, na segunda e terceira xornada contaremos co guiado de José Ramón Porto, director de P-Marketing, que fará unha introducción e aplicación ás ferramentas para as tecnoloxías da organización. Nomeadamente traballará aspectos relacionados coa elaboración dunha web corporativa. Seguidamente, na cuarta e quinta xornada, serán guiadas por Gersón Beltrán, un xeógrafo de referencia en cuestións de desenvolvemento local. Actualmente está afincado en Valencia, e traballará cuestións relacionadas coa marca persoal, o posicionamento da empresa en internet e todas esas cuestións relacionadas coa xeolocalización, desenvolvemento de visores web e demais. Queríamos tamén indicar que a matrícula está aberta ata mañá e que se trata dun curso gratuito. Entón convidamos a todas aquelas persoas que estean interesadas en formarse nesta liña a que participen. Así que, sen máis, moitas grazas. Moitas grazas, Diego. Pois, en fin, non sei se hai preguntas, pero se non hai preguntas, pois damos vos as gracias a quenes nos seguistes online nesta roda de prensa. Unha pregunta de Íñigo Caínzos. A mala evolución da pandemia e as posibles novas restriccións son o golpe definitivo para o sector en Santiago. Que expectativas hai de cara ao Nadal? Bueno, si algo aprendemos nestes meses de evolución da pandemia é que hai un nivel de incertidume moi elevado respecto a prácticamente todo, dende logo respecto a evolución. Os datos últimos que temos, sobre todo da cidade, tamén do conxunto da comunidade autónoma, non son especialmente bons, non tanto polos datos en sí como pola evolución a que apuntan.
bueno, a comunidade autónoma é a que ten a responsabilidade de adoptar as medidas sanitarias que procedan. A nós non nos queda outra máis que obviamente cumplilas, e apelar á responsabilidade dos cidadáns para que a evolución da pandemia pois vaya na mellor dirección posible, que obviamente é a de reducción dos casos de contagio hasta os mínimos que sexan posibles. De cara ao Nadal, pois en principio nos estamos traballando coa hipótese de que imos estar nunha situación na que sexa posible a mobilidade, porque é un elemento fundamental para que poidamos ter visitantes e turistas. Por tanto, traballamos con esa hipótese, traballamos en colaboración cos departamentos de festas e de cultura do Concello de cara a establecer unha programación e unhas actividades e unha, incluso, en fin, poderíamos decir, presentación da cidade que resulte atractiva para esas festas de decembro, dende a ponte xa da Constitución e da Inmaculada hasta despois de Reis, pero obviamente con todas as cautelas que esta situación obriga a manter, non? Creo que non se pode decir moito máis. Estamos traballando con, en fin, cunha campaña que xa desenvolvemos no verán e que tivo unha moi boa acollida nas redes sociais, Santiago de Compostela, tu historia, que vamos a implementar tamén nunha segunda fase de cara ao Nadal. Pero, obviamente, pois todo iso depende de que as circunstancias do conxunto do país, de Galicia, de España, incluso do conxunto europeo e, obviamente, da propia cidade, pois permitan que teñamos visitantes. Pois nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. En fin.